tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Saludamos a todos nuestros espectadores como cada noche en directo desde la redacción central de La Voz de Galicia. Es jueves 30 de septiembre. Si un extranjero ajeno a la realidad española visitara hoy nuestro país, encontraría pocos indicios de la celebración ayer de una huelga general. El día después, al 29S, ha sido un día átono con muy pocas reacciones oficiales. Las consecuencias directas del paro están todavía por escribir, aunque lo que ya parece claro es que el Gobierno no está dispuesto a modificar la reforma laboral que inicialmente motivó la convocatoria de esta huelga. Esta noche pretendemos averiguar el rumbo que tomará la actualidad en los próximos días, en los próximos meses, a partir de la primera huelga general que se convoca contra las políticas económicas del Gobierno de José Luis Rodríguez Zapatero. Para ayudarnos, nos acompañan esta noche José Antonio Gómez, secretario xeral de Comisiones Obreras en Galicia. Muy buenas noches. Vicente Galicia. Perdón. Buenas noites. Buenas noites. José Manuel Sánchez Aguión, muy buenas noites. Buenas noites. José Luis Barreiro, muy buenas noites. Hola, buenas. Y Valentín Formoso, alcalde das Pontes. Muy buenas noites. Arrancamos el programa con tres testimonios, los tres diputados del Congreso vinculados a los tres partidos con representación parlamentaria en Galicia, a los que vamos a pedir que nos hagan una pequeña predicción sobre el futuro. Xavier Carro, diputado del Partido Socialista en el Parlamento Español, muy buenas noches. Hola, que hai? Boas noites. Bueno, para que serviu a folga de onte? Bueno, a folga de onte serviu sin dúbida para que unha parte importante da ciudadanía expresara pois o seu rechazo a unha serie de políticas que o goberno pois se veu forzado a adoptar pois despois dos acontecimentos do mes de maio, donde os mercados pois puxeron en jaque a nosa economía e o euro, non? Tendrá consecuencias para o goberno esta folga? Todas as folgas teñen consecuencias e esta traes tamén, evidentemente. O goberno xa planteou a necesidade e a proposta de abrir un novo escenario de diálogo e, bueno, pues ahora o que hai que facer é con xenerosidade e con inteligencia ser capaces de establecer o calendario e os contidos dese novo marco de diálogo que, desde logo, tendo o goberno, pues hai disposición a abordar. Terá algunha consecuencia para os sindicatos? Bueno, pues tamén creo que sí. Eu creo que os sindicatos en primeiro lugar fixeron unha folga con menos incidentes que en outras ocasións, e iso é de celebrar. As manifestacións, especialmente en Galicia, foron moi numerosas e, polo tanto, esas consecuencias son positivas para os sindicatos, pero tamén eu creo que neste momento non está nas maus do goberno todas e cada unha dos elementos que seguramente os sindicatos les gustaría modificar, pois penso que deberán ter unha posición inteligente e responsable. Non me cabe dúda de que será así, pero, bueno, creo que efectivamente non hai moito marxen para dar tumbos ou bandazos en materia de política económica. Para rematar, Xavier Carro, como pensa que van ser os próximos meses do goberno de Zapatero? Bueno, en relación a este asunto serán 2 meses de traballo intenso, intentando desenvolver materias moi importantes que hai sobre a mesa, relacionadas co eido laboral, e tamén sin descartar a medio plazo pois modificar contidos da reforma sempre que os seus resultados sean pues, negativos como se pronostica, ¿no? Pues moitísimas gracias Xavier Carro por esta última hora dende Madrid. De Xavier Carro pasamos a Francisco Jorquera, diputado del Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Español tamén. Boas noites. Hola, boas noites. Repito un pouco a pregunta que lle facía a Xavier Carro: para que serviu a folga de onte? Bueno, eu creo que en primeiro lugar serviu para constatar que hai un amplísimo sector da sociedade que, frente aos que pretenden presentar as políticas económicas que se están facendo como inexoráveis, como as únicas posíveis, discrepan profundamente desas políticas económicas, das súas consecuencias sociais, e reclaman do goberno unha rectificación. O goberno até agora nada máis que parecía sentir a presión dos grandes poderes financeiros ou de organismos como o Fondo Monetario Internacional, que pouco menos que dictaban as políticas a practicar nesta situación de crise. Agora ten que ter tamén presente que hai un amplísimo sector da sociedade que se considera gravemente erosionado por esas políticas e que reclama un xiro ás mesmas. Ve consecuencias políticas dentro do goberno? Ben, nós creemos que o goberno ten dúas opcións: seguir coa marcha posta, seguir actuando a piñón fixo, ou escoitar
opinión expresada por un amplísimo sector da sociedade. Creemos que soltase por esta segunda vía, polo tanto asumise a necesidade de facer rectificacións serias, pois demostraría unha sensibilidade da que até agora parece que está carecendo. Como cree que saen os sindicatos desta convocatoria? Bueno, se nos fixamos na participación en Galiza, sin entrar en guerras de cifras, casi ninguén cuestiona que en Galiza a participación foi superior no respaldo á folga a media estatal, e que a participación nas manifestacións celebradas nas distintas cidades do noso país foron moi numerosas, non? Polo tanto, desde ese punto de vista, frente aos que pretendían presentar o movimento sindical como algo xa caduco e esclerotizado, creo que demostrou ter boa saúde. En calquer caso, creo que sempre hai que reflexionar, e é bo que os sindicatos aposten por un modelo de sindicalismo participativo en contacto permanente cos seus afiliados e cos traballadores, frente á tendencia posiblemente de algunhas centrais a un exceso de burocratización. Xa para rematar, Francisco Jorquera, vostede que está presente habitualmente no Parlamento Español, pensa que Zapatero vai esgotar esta legislatura? Bueno, creo que desde logo ten esa intención e de haber un adianto, posiblemente o adianto sexa un adianto máis técnico que político, pues a previsión pode ser que as eleccións xerais se celebren no outono do vindeiro ano. En calquer caso, para eso ten que superar un escollo que dos orzamentos xerais do Estado, pero todo parece indicar que despois do acordo de traspaso de competencias a Euskadi suscrito co PNV, haberá un acordo tamén presupuestario que lle permita ter apoios suficientes para pasar este trámite. Pois moitísimas gracias, Francisco Jorquera, que tamén se atopa en Madrid neste momento. Estamos pendentes desa terceira comunicación co terceiro diputado, neste caso do Partido Popular, que sería Celso Delgado. Tamén motivos de transporte manteñen de momento incomunicado con nós. Falaremos con él no transcurso dos próximos minutos. Traslado a la mesa la pregunta que le hacía a los diputados. Xosé Luis Barreiro, ¿para qué sirvió la huelga de ayer? Bueno, eu personalmente creo que para casi nada. Creo que para casi nada porque, primeiro, non se puxo de manifesto nada que non souberamos. Hai moito tempo que vimos falando da crisis, hai moito tempo que estamos falando dos axustes, da necesidade de reformar tamén o plan de pensións, bueno, hai moito tempo que se está dicindo que pode haber outras alternativas, pero non están en riba da mesa. É dicir, ante a circunstancia actual non hai ningunha proposta seria que diga que os tres grandes medidas que estamos neste momento ou que están incidindo sobre nós, que son o gran recorte nas políticas presupuestarias, a reforma do marco laboral e a reforma das pensións, teñen alternativa. Bueno, eu o discurso dos sindicatos cando empezan a falar en términos generales dos mercados financieros, que a crisis apaguen eles e todo eso, me parece que estamos ou no ano 70 ou antes, ou me parece que estamos nun discurso infantil absolutamente, ¿no? Xosé Luis, perdóname que te interrumpa, pero que temos finalmente esa conexión xa con Celso Delgado, diputado del Partido Popular en Madrid. Celso Delgado, muy buenas noches. Hola, buenas noches, Fernanda. ¿Qué tal? ¿Para qué ha servido la huelga general de ayer? Pois me temo que desde o punto de vista de facer cambiar as cousas e a política do goberno, polo que temos escoitado, pois non. O presidente Zapatero acaba de presentar uns presupostos do Estado que justamente contemplan un escenario de crecemento do paro. Si esta folga iba contra a reforma laboral e polo emprego, pois a resposta do presidente do goberno non é precisamente aceitada, non? E por outra parte, pois lamentablemente, pois onte foi un día no que houve, pois nunha situación de crise económica, pois tamén importantes perdas económicas para o país, e non sei, non estou moi seguro de se realmente podemos permitir pois estas situacións, non? Terá, se ve dende o Partido Popular unha consecuencia política inmediata dentro do Executivo do Zapatero? Falo de unha posibilidade de adianto electoral, por exemplo. O Partido Socialista está en estado de extrema necesidade parlamentaria. Acaba de atopar pois unha muletilla, unha axuda nos pactos co Partido Nacionalista Vasco que lle garanten a aprobación dos presupostos e de outras leis pois que son importantes para o goberno socialista. Non tivo, desde o noso punto de vista político, pois escrúpulos en aceptar pois plantexamentos que en condicións normais non aceptaría, como a transferencia das políticas de emprego e as bonificacións das cotizacións ao País Vasco.
e desde logo pois mentras atope esa situación de maioría parlamentaria pois non se agarda un cambio, aínda que creo que é un clamor na sociedade española pois que debe haber canto antes unhas eleccións xerais na que libremente os ciudadanos pois escollan a quen lles debe gobernar nunha situación de crise económica aguda na que non existe crecemento económico e o paro pois sigue crecendo, non? En que situación cree que quedan os sindicatos despois da folga de onte? Pois eu penso que os sindicatos tiveron onte realmente pouco apoio popular. Creo que a inmensa maioría da xente amosou a súa vontade de querer traballar. Houve moitos que quixeron traballar e non o conseguiron porque houve pois unha actuación pois pouco democrática por parte dos mal chamados piquetes informativos, e eu penso que os sindicatos tamén son das institucións deste país que necesitan pois facer un cambio sistemático nos seus modos organizativos, nas súas expresións, tamén creo sinceramente nos seus liderazgos para acomodarse a unha sociedade pois moito máis madura, non? Para rematar, Celso Delgado, Gaspar de Mazares ven de anunciar hoxe a intención de Izquierda Unida de presentar unha moción de censura. Que lles parece dentro do Partido Popular esta estrategia? Pois esas son manifestacións de Gaspar de Mazares, sí. Pois certamente o que hai que facer para presentar unha moción de censura é ter os apoios suficientes para sacar adiante un candidato alternativo. Si a proposta do señor de Mazares supoño que non se proporá il como candidato, non? Porque desde logo non sei o candidato que respaldara o Partido Popular, claro. Pues muchísimas gracias, Celso Delgado, por esa conexión de última hora. Bueno, trasladamos os sindicatos que veñen de ser mencionados nas últimas intervencións. Para que serviu a folga de onte? Primeiro, para manifestar, eu creo que de xeito claro, nítido e rotundo, a pesar de que os intentos de descalificación da folga xa empezaron antes de que se realizara, e que ver os medios de comunicación hoxe. Eu creo que ademais hasta os máis pesimistas dan como resultado unha especie de empate, non? Eu creo que onte hubo unha resposta clara, nítida e contundente da maioría social deste país, dos traballadores e das traballadoras, de rexeitamento hacia unha política social e unha política económica que ven desarrollando o goberno de Zapatero. Faría mal Zapatero se non oye, se non toma nota e se non rectifica, que é o que reclamamos os sindicatos, estas políticas. Nós o que amosamos desde antes e de agora é a nosa vontade de sentarnos, de discutir, de dialogar, de buscar outras alternativas que as hai, que son posibles, logo podemos falar delas. Eu me nego a decir e me nego a creer que en democracia ante un problema só existe unha alternativa. Eso non é verdad. As alternativas existen en función tamén dos intereses e das políticas que se queiran desenvolver e a favor de quen se queiran desenvolver, porque senón daría igual que gobernen uns que gobernen outros, porque só é posible facer unha política en determinado tipo de ámbitos, non? Pero me nego a creer ademais, e tamén podemos debatir desto despois, que esa política só é posible faga un goberno de dereitas, faga un goberno de esquerdas, porque Europa, os mercados, non se sabe moi ben quen impón eso. Pero que sentido ten a democracia? Que un goberno votado, respaldado democráticamente e elegido polos ciudadanos, un parlamento, non é soberano para decidir que políticas cree que son as máis aceitadas e é alguén de fora en función dos intereses que poden coincidir con os... Pero eu creo que eso tamén está en xogo en este país. Pero bueno, volvendo á pregunta e a primeira parte, eu creo que onte quedou de maneira clara, nítida e manifesta que de maneira pacífica, tranquila, pero clara e contundente, os traballadores e a base social, diría eu tamén, mayoritaria que ten o Partido Socialista, lle dixo que por aí non. Vamos a hacer una última conexión con Madrid, en este caso con Gonzalo Bareño, cronista parlamentario de la Voz de Galicia en la capital de España. Gonzalo, muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, ¿cómo se ha vivido en el Parlamento y en el Gobierno la resaca de la huelga de ayer? Bueno, en el Parlamento se ha vivido con bastante tranquilidad. Hay que tener en cuenta que ninguno de los dos grandes partidos apoyaba la huelga, ¿no? Con lo que nadie, excepto los grupos minoritarios de izquierda, la han querido pintar como un éxito de los sindicatos. Y en el gobierno pues ha vivido también con bastante tranquilidad, pues con la tranquilidad que da el saber de antemano que la huelga no iba a ser mayoritaria y que por tanto pues que el gobierno no iba a salir derrotado de este envite, ¿no? ¿Se espera que Zapatero tome medidas inmediatas, tanto políticas como económicas, a consecuencia de este paro de ayer? Pues la verdad es que no, ninguna, o sea, ni económica ni política. Y no va a ser precisamente porque a Zapatero no le apetezca o porque no le convenga políticamente, sino porque en realidad no puede hacer otra cosa, ¿no? El gobierno no ha tomado esta decisión, digamos, por gusto, sino porque son unas medidas que le vienen impuestas por los propios mercados y por sus socios de la Unión Europea, y no tienen ninguna posibilidad de marcha atrás. Ahora, otra cosa es saber
si el gobierno debería haber actuado antes para que las medidas no fueran tan drásticas, ¿no? El ministro Corbacho expresaba ayer un sorprendente agradecimiento a los sindicatos por el tono de la huelga. Tocho advertía incluso que la huelga no se convocaba para derribar al gobierno. ¿En qué contexto hay que entender esta especie de política de no agresión que evidenciaron sindicatos y gobierno? Bueno, pues hay que entenderla en el sentido de que los sindicatos y el gobierno se necesitan mutuamente, ¿no? Zapatero ha intentado por todos los medios no humillar a los sindicatos, pues porque sabe que entre estos trabajadores está buena parte de los votos que pueda cosechar en las próximas elecciones, ¿no? De ahí lo insólito, por ejemplo, de que un gobierno no dé cifras de participación en una huelga general, que algo que no se ha visto nunca, ¿no? Y por otra parte los sindicatos pues se han visto obligados lógicamente a hacer esta huelga porque son unas medidas durísimas las que se les han impuesto, pero tampoco quieren contribuir a derrocar al gobierno, ¿no? A humillarlo en ese sentido también, porque también son conscientes de que si se produce una alternancia, pues con un gobierno conservador tienen muchas más posibilidades de que el ajuste sea mucho más duro del que ha sido ahora. De modo que es una coincidencia de intereses, o sea, con lo que el combate y el resultado de la huelga pues tiene un poco sabor a tongo realmente. Finalmente, Gonzalo, Rajoy ha pedido hoy una vez más el adelanto de las elecciones. ¿Agotará finalmente Zapatero la legislatura o esta decisión dependerá más de cosas que están en la agenda inmediata, por ejemplo, esas primarias de Madrid o las próximas elecciones catalanas? Hombre, yo creo que el adelanto de las elecciones está ya totalmente descartado, ¿no? Después del acuerdo que el gobierno ha llegado con el PNV para aprobar los presupuestos. O sea, hay que tener en cuenta que Zapatero ya no está obligado en realidad a sacar adelante después de del 2011 ningún presupuesto más, porque los del 2012 se aprobarían en diciembre de 2011 cuando el Parlamento estaría ya prácticamente disuelto, ¿no? Para celebrar las elecciones en marzo del 2012. Las primarias pues pueden ser un golpe más a Zapatero, se acaba ganando Gómez, como parece. Y respecto a las catalanas, pues yo creo que el PSOE tiene ya asumido que va a perder el gobierno de Cataluña y que además, visto los conflictos que ha tenido Zapatero con el PSC de Montilla, que casi puede suponer un alivio para Zapatero perder el gobierno de Cataluña. Bueno, pues muchísimas gracias, Gonzalo, por estos comentarios desde Madrid. Quería escuchar las opiniones de todos los que forman parte de la mesa, así que es el turno de José Antonio Gómez. Bueno, dígase o que se diga, e é todo respetable o que se diga, eu creo que onte, no día de onte, os traballadores de Galicia, de España, de todo o país, deron unha resposta moi clara, moi masiva e contundente contra as políticas de axuste deste goberno. E a deron conscientemente de que saben que estas medidas van na contra dos intereses da clase traballadora, dos traballadores deste país. Todos os axustes que se fixeron ata agora e os que se pretenden facer van na línea da flotación dos direitos dos traballadores conqueridos durante moitos anos. Eu non estou de acordo, lóxicamente, con que se diga que onte hubo un paripé, que hubo un tongo, porque simplemente había que estar nas manifestacións, haber visto as manifestacións e haber visto o que decía a xente. E ese pacto de non agresión non foi evidente tampouco? Se podería pôr as intervencións nosas, ahora mismo aquí, e as nosas intervencións creo que foron bastante duras hacia o goberno de España, dicindo claramente que hai que rectificar, que é o que nos están pedindo. Sí, pero, por exemplo, as peticións de dimisión de Zapatero que se escoitaron hai varias semanas, desapareceron onte, non? Dos discursos dos líderes sindicais, polo menos, non? Nos discursos dos líderes sindicais nunca houve Zapatero de dimisión. O que houve por parte de delegados, de compañeros e compañeras. Bueno, Fernández Tocho, creo, lo contestará José Manuel, eso que é moi directo hacia José Manuel. Fernández Tocho, se me permite só un minuto. Fernández Tocho o que dixo que se seguía con estas políticas estaba suicidando, eso foi o que dixo Fernández Tocho. José Manuel que dese do negociado. No, primeiro partimos do presuposto falso. Dá a sensación de que estamos o 17 de outubro do ano 17 na Unión Soviética e as folgas se convocaban para tomar o Palacio de Inverno e derrocar o goberno. Ese non é o objetivo da folga. En democracia e nas folgas que levamos neste país nunca se puxo como objetivo as folgas de carácter xeral derrocar os gobernos. O que se persigue presionar o goberno que adopta medidas que consideramos que son regresivas para os intereses de quienes representamos, os traballadores e as traballadoras, para que muden esas políticas. E esta folga ten ese objetivo, o de facer que o goberno, o presidente, que é o máximo responsable deste goberno, mude e cambie esas políticas, de demostrarlle que non é o camiño correcto polo que ten que desenvolver a política en relación aos intereses da maioría social deste país, dos traballadores e as traballadoras. A reforma laboral vai axudar en este país o que tendría que ser o objetivo fundamental, que é a de generación de emprego. Non vai a crear ningún solo posto de traballo. Eso já reconhecido polo propio goberno. Por eso. Pero parece que se vendía como elemento fundamental que crear as condicións de generar emprego. Non é certo, non o vai a facer. Vai a ser máis barato, máis fácil e máis arbitrario para as empresas despedir en este país. Eso non se discute, parece que non interesa discutilo. A mí me gustaría dicir, é que eu estou de acordo con esa política de algúns ámbitos e, por lo tanto, creo que, bueno, desde logo non cumple ese objetivo. O plan de axuste
fai recaer sobre esa maioría, sobre quenes non teñen ninguna responsabilidade nesta. E o sinto, pero é certo, obxectivamente, a clase traballadora deste país non ten a responsabilidade da crisis. E non se pode facer recaer sobre eles única e exclusivamente o maior preso da crisis. Os pensionistas, os traballadores, os empregados e as empregadas públicas son os primeiros que pagan as consecuencias en forma de recorte nas súas condicións económicas. Uns de recorte e outros de congelación. E logo se adoptan medidas dese plan de axuste de recorte da inversión pública que nun momento de crisis, se a inversión pública non actúa como dinamizador da economía, pois evidentemente iso vai a generar máis desemprego e máis peores condicións para quen estamos. Por lo tanto, vamos a discutir se a folga era para derrocar o goberno. Falso. É para que mude e cambie a súa política. Eu creo que onte ese mensaxe quedou nítidamente claro. Bueno, vamos a completar la ronda de opiniones con Valentín Formoso, que no ha hablado todavía. ¿Qué opinión tienes tú sobre la huelga general de ayer? ¿Sirvió para algo? ¿Hubo ese pacto de una agresión entre el gobierno y los sindicatos? Hombre, vamos a ver, yo creo que la huelga de ayer no se convocaba para resolver los problemas digamos que acuciantes de la economía de este país. Es decir, la huelga de ayer evidentemente no sirve para conseguir liquidez para las empresas ni los autónomos que la necesitan para sobrevivir todos los días. No la consigue una huelga general. Está claro que la huelga general no consigue pues que las empresas tengan más carga de trabajo de la que tienen ahora debido a la crisis. Eso está claro. Pero sí tuvo una función y yo creo que no se le puede achacar a los sindicatos ni se les puede pedir que ante una regresión evidente, ante una reforma laboral que recorta derechos evidente, no se puede pedir que estén callados y que no hagan huelga. Es decir, yo creo que se les lleva achacando en los 2 últimos años pues que no hayan hecho una movilización general contra el gobierno de Zapatero cuando no había adoptado todavía ninguna medida, y ahora que las ha adoptado no se les puede pedir que estén callados. Como tampoco se lo puede pedir el gobierno francés cuando aumenta la edad de jubilación a los sindicatos franceses y nadie acusa de conchaveo ni de paripé a los sindicatos franceses con el gobierno francés, como tampoco se le puede pedir a los sindicatos italianos que las han convocado, ni a los sindicatos ingleses. Es decir, yo creo que los sindicatos tienen que cumplir un papel y la huelga de ayer valió para que, sin ser una huelga terremoto, una huelga atroz, sí fue una huelga que demostró que los sindicatos siguen teniendo capacidad de movilización, sirve para que esos sindicatos reivindiquen ese papel social que tienen, y por lo tanto sí sirvió de mucho. Fue un canto, yo creo que fue un canto la huelga de ayer para que quedara evidenciado que los sindicatos no pueden aceptar que seguramente estas medidas que toma el gobierno, estoy convencido, como decía José Luis, de que no tiene más camino. Es decir, esa reforma hay que adoptarlas y esas medidas tienen que adoptarlas. Pero lo que está claro es que hay que adoptarlas porque ha habido una gobernanza de en todos los sectores, sobre todo en los estatales y organismos internacionales, que tenían que haber intensificado su vigilancia en las transacciones, en las políticas económicas, en el frenar el peso de los sectores inmobiliarios y en todos aquellos sectores de riesgo y especulativos, y por lo tanto no se hizo. Yo creo que los sindicatos tenían que haberlo dicho, lo dijeron ayer, y creo que desde ese sentido sí tuvo una función la huelga. Bueno, la justificación de la huelga inicialmente pasaba por conseguir que el gobierno modificara parte de sus políticas y en concreto y de forma específica la reforma laboral, cosa que parece que ya no va a suceder. Sigue explicándose igual la huelga cuando parece que es evidente que la reforma laboral no se va a cambiar, José Luis. No, vamos a ver, eu creo que non, porque eu que síntome solo un pouco na mesa, pero en todo caso vou tratar de decir brevemente os problemas que eu vexo. Primeiro, eu creo que o formato de onte non é unha folga. Eu creo que é un paro provocado, que é unha cousa totalmente distinta. Unha folga, obviamente, está feita nunha relación obreiros-patronos, ten un obxectivo determinado e compromete a parte social que está afectada por ese obxectivo. Non se traslada a toda a sociedade para que toda a sociedade a que está de acordo e en desacordo, mediante a paralización do transporte e mediante o cerro por piquetes das grandes superficies ou dos grandes comercios, dé a sensación de paro. A maior parte da xente que onte parou, unha parte moi importante da xente que onte parou, non pudo traballar, e calquera que pasara polas ciudades vía a xente dentro dos comercios que pasaba o piquete, cerraba e a continuación retiraba o piquete e volvía a abrir, e pola tarde estaba todo aberto. É dicir, as contas votadas pola mañán son unha cousa e votadas ao longo do día sale outra cousa totalmente distinta. E o feito é que, por exemplo, no mundo dos funcionarios, onde non é afectable polos piquetes, porque as administracións están protegidas, pois prácticamente as administracións traballaron con absoluta normalidade.
A segunda cuestión é que é o que se pedía na folga. Eu vou dicir unha cousa que acabo de velas aí e anotalas, que son as pancartas que iban. Outra política é posible, dígame cal. Así non, dígame como. Rectificación xa, para ir a onde? Outro modelo económico é posible, non me diga. Non se trata de que en democracia teña que haber outros modelos. Hai que decir cales son e hai que poñer unha política encima da mesa. E ten que vir alguén e decir: o señor Zapatero ten que seguir facendo gasto público. E iso é unha alternativa. Xa fixemos gasto público de acordo cos sindicatos. E foi a maior catástrofe que temos encima neste momento é haber feito gasto público cando non se debía haber feito. O plan é unha auténtica catástrofe. E, por tanto, non se trata de decir non se pode ter outras políticas. Claro que se pode ter, pero hai que as poñer encima da mesa. E mentre non están encima da mesa, mentre está así non, outra cousa, tal, isto non sirve absolutamente para nada. Pero, eu vou dicir a Xosé Manuel unha cousa, cando di da Europa. Non hai aquí, non hai parlamentos soberanos. Claro, un parlamento soberano é o que acaba de tomar as medidas. E non pode ser sustituído na rúa polos sindicatos. Porque os sindicatos dis non é a folga do 17. Non é folga tampouco, porque os sindicatos non están facendo unha defensa sectorial de nada. Hai moita xente en España que está absolutamente de acordo, non lle gusta ter lo que sufrir, a ninguén lle gusta que lle baixen o soldo 5%. Pero está absolutamente de acordo en que hai que baixar o soldo 5%, ou en que hai que conxelar as pensións, ou en que hai que reformar o sistema. Todos os que teñen que razonar despois da súa proposta e non se quedan en así non, outra cousa é posible, teñen que aceptar que, entre outras cousas, pola parte como se iniciou o tratamento español da crise, con absoluto acordo entre sindicatos e goberno, esa parte foi un desastre. Temos que marchar a publicidade. Ahora hai que pagala, nada máis que eso. Ahora hai que pagala, quedámonos con esa frase, temos que marchar uns minutos a publicidade e regresamos despois. Seguro que os líderes sindicais galegos teñen algo que apuntar con respecto que o comentado por Xosé Luis Barreiro. A volta de publicidade tedes a palabra. 32 minutos sobre las 10 de la noche, continúan en directo aquí en Vía V. Saben que tienen la posibilidad de participar en directo en este programa con sus opiniones a través de los canales habituales que vamos recordando en la parte de abajo de sus pantallas. Tenemos un guante colocado encima de este lado de la mesa para responder a Xosé Luis Barreiro desde Comisiones Obreras. Sí, dúas cuestións, unha que se dixo nas entrevistas e que parece que se intenta dar por sentado. Se dice, parece evidente que o goberno non vai a mudar. Mira, no ano 2002, despois da folga xeral convocada polo movimento sindical en este país, recordaredes o ministro que entraba no Parlamento cos periódicos que daban certificación da folga dicindo que non había pasado nada neste país, negando a evidencia, e o goberno dicindo que non iba a rectificaron e de plano, cambiaron, mudaron. Tamén un decreto que xa estaba en trámite parlamentario e estaba xa aplicándose por decreto. Mudaron. O único que quedou daquelo, desgraciadamente, foi o famoso despido express, pero toda outra política mudaron. Por lo tanto, si é posible. E eu creo que van a mudar esta política. O decreto vai se mudar? Eu estou convencido de que sí, e de que o goberno vai a tomar nota e vai a mudar isto. E, desde logo, se non o fai, sería tremendamente grave para este país e posiblemente tamén para este goberno. E que farían os sindicatos se non o fai? Pois nós non vamos a dedicar as nosas responsabilidades e vamos a seguir na movilización e na presión hasta que muden estas políticas, e vai a, desgraciadamente, aumentar a conflitividade e vai aumentar ademais e se vai a notar ademais nos ámbitos da empresa cando negociamos o convenio colectivo, é dicir, cando os traballadores dunha empresa vexan que se negocia un convenio colectivo e que de maneira injustificada esa empresa decide non aplicalo e cambia as condicións económicas, as condicións de traballo, se vai a dar de conta de que a aplicación práctica deste decreto é tremendamente negativa. Vai a mudar e vai a levarse a confrontación a todas as empresas e, por tanto, eu creo que tampouco un goberno mínimamente responsable pretenda chegar a esa situación. Por tanto, eu creo, deseo, pero ademais creo que o goberno mude, e non é a primeira vez en todas as folgas xerais, sempre acabaron tendo o seu efecto e acabaron mudando. No terreno das alternativas, en este país hubo unha alegría fiscal tremenda. O
se eliminó el impuesto de patrimonio, se está eliminando por parte de las comunidades el impuesto de sucesión, se estuvo adelgazando o Estado, se estuvo descapitalizando o Estado e agora se topa con dificultades para manter políticas sociales e para manter as políticas de inversión pública. Por lo tanto, se soubera mantido esas políticas, as arcas do Estado terían recursos para non ter que meter a tixeira e recortar os dereitos e recortar as condicións dos empregados e as empregadas públicas e dos funcionarios. Hai ámbitos na política fiscal. Podemos ir en este país a unha política fiscal máis progresiva, aquilo de que paguen máis que máis teñen e que se reparte equitativamente o reparto da carga. En este país, objetivamente, aumentaron un 12% as grandes fortunas e os ricos en este país. Por lo tanto, recursos si hai, o que están mal distribuídos, e se están facendo recair a carga sobre os de sempre, sobre o máis fácil, sacar dunha nómina, e os que temos controlado é moi fácil. É correcta a tributación das SICAPs? Pois eu creo que hai margen suficiente para que o Estado teña e aumente os recursos, actuar sobre o gasto, pero tamén actuar sobre o ingreso. E por último, as organizacións sindicais e o movimento sindical fixo dous esforzos non reconocidos en ese sentido. O acordo da función pública, que era prácticamente a conxelación salarial, con uns incrementos moi pequenos, pero con compromiso de que, para dicirlo gráficamente, na época de vacas gordas recuperáramos o poder adquisitivo, e o acordo da nación colectiva, acordo bilateral, bipartito entre empresarios e sindicatos, que significaba tamén asumir un menor incremento salarial, porque a situación é a que é, e asumir tamén un compromiso de reforma de acción colectiva, que por certo a patronal leva bastantes meses sin contestarnos, para poder introducir na empresa elementos, eso que se chama de flexiseguridade, elementos de negociar no ámbito da empresa, que non todo ten que acabar en despido e que apagando. Bueno, pois non temos resposta a eso. Alternativas si hai, e podemos discutilas, e están encima da mesa. Xosé Antonio, Xosé Luis Barrio apuntaba que o paro foi masivo en sectores presionados, digamos, polos piquetes, e que en sectores como da administración ese paro foi menos evidente, como foi o caso da administración. Eu quería dicir antes ao señor Barreiro unha cousa, porque acabo de descubrir unha cousa ca súa opinión, que os piquetes informativos teñen unha capacidade máis da que teñen realmente, que é levar a xente ás manifestacións, porque as manifestacións había toda esa xente, por o que dice o señor Barreiro, deberon ir forzada. Non me referín a manifestacións para nada. No, pero que usted, claro, foi un análisis de que prácticamente a folga foi gracias eu só falo de que cerro o panadeiro, non que foi a manifestación. Claro, se está quedando non falei de eso, podo falar, pero non falei. Se está quedando ca tenda pequena, se está quedando co pequeno comercio, pero non fala para nada do sector industrial, non fala para nada do sector servicios, como recollida de lixo, e do sector transporte. Pois lógicamente nós o que fixemos foi cumprir os servicios mínimos patados, tanto en Galicia como no Estado. Pero bueno, independentemente de eso, é verdad que no sector, na súa pregunta, no sector da administración pública, pois o paro foi menor. É verdad que estes traballadores e traballadoras pois xa habían sufrido un paro recientemente, lógicamente xa habían sufrido sobre os seus salarios, aparte do recorte que apuntaba José Manuel, do recorte salarial do 5%, despois de romper un acordo unilateralmente o goberno que tiñamos de prácticamente congelación salarial, xa habían sufrido esas cargas. É lógico en certa medida que eses traballadores pues, secundaran en menor medida a folga, que é verdad, eu esa parte non a vou negar aquí porque é a realidade. E tamén quería dicir algo máis, quería dicir que hai outra forma de facer as cousas. A reforma laboral non a impón Europa, porque ahora a ver se resulta que a reforma laboral non a impón Europa, ou o recorte das pensións non la impón Europa, porque creo que as competencias en materia laboral siguen estando no Estado español. Porque, bueno, ahora está entrando a crisis irlandesa, parece que ahora o focalizado é o país que é Irlanda. Bueno, Irlanda, unha reforma laboral non van poder facer en Irlanda, Irlanda xa ten un mercado laboral como que vai quedar o noso con esta reforma laboral. É dicir, a ver que fan agora en Irlanda. Cando falábamos do déficit democrático que apuntaba José Manuel, estamos falando que nin siquiera manda Europa. Quen está mandando neste momento son un Fondo Monetario Internacional, que por certo esta política xa aplicou nos países latinoamericanos e así lle foi, así están reguladas as relacións laborales ali, e a ver que ahora mismo que fan ahora mismo con Irlanda ou con outros países. A deuda española, o problema da nosa deuda española non é un problema de deuda pública, é un problema de deuda privada. E que estamos salvando? Pois estamos salvando aos bancos alemanes e aos bancos austríacos. O axuste estamos facendo os españoles para salvar eses bancos. Non nos engañemos, que é a realidad. E resulta, de que vale a reforma laboral? Pregunto meu, de que vale a reforma laboral para disminuir a deuda neste país? No, o que vale para quitarlle dereitos aos traballadores, para promover a devaluación salarial e que sigamos pagando nosas consecuencias da crisis, que por certo ya estamos pasando canutas ahora mismo. Xosé Luis, algún apunte? Xa me toca. No, sí. Vamos a ver, eu non trato de discutir a realización da folga, solo digo algunhas experiencias particulares.
a mañán estaba cerrado, a tarde estaba aberto. Eso non é unha folga, eso é a consecuencia dun modelo de paro. As grandes empresas como Citroën seguramente pararon porque quixeron. O pequeno comercio para porque se ve forzado mediante un modelo xa instituído nas últimas folgas que a min non me parece razonable. Terceiro, todos os gobernos rectificaron en parte, rectificaron cando as circunstancias cambiaron, que eso é unha cuestión que hai que ter moi clara. Eu tamén estou seguro que estes decretos cambiarán, pero non cambiarán ahora mismo. En 2002 PP ratificou 6 meses e a última cousa que é moi importante, todos os gobernos ganaron as eleccións despois das folgas xerales. A Felipe González sentábanlle de maravilla, tuvo unha folga xeral a 2 meses das eleccións. Entón non queremos derrocar o goberno, porque o objetivo non é ese. Pero vamos a ver, se eu tuvera claro como ciudadano que hai unha política xeral económica e unha política asistencial e unha política inversora que me prexudica, votaría que non ao goberno. Se tuvera claro que os 3 elementos da política actual do goberno me prexudican e que había outra alternativa que non la teño encima da mesa porque ninguén me dixo, agora vou facer o comentario sobre a que me acabas de decir, eu naturalmente xa tería, a mellor xa o teño claro tamén, pero non votaría, creo que ninguén votaría que estuvera convencido que eso lle prexudica, volvería a votar ao goberno. Eso decidirán os ciudadanos. Hai unha cousa que acabas de decir nas alternativas. Ao final a alternativa que se refire, por exemplo, aos impostos de patrimonio, aos impostos de sucesións, por que non lle decides a xente que quere de subir os impostos de patrimonio e sucesións? Por certo, eu estou de acordo que, vamos a ver, eu estou de acordo, eu creo que les pouco do que nos dicimos. Pero vamos a ver, eu estou de acordo en que a política fiscal é a política máis social que existe. Pero eso non está na rúa neste momento. Que non te invito a creo que cada 3 palabras que falamos de cambio da política fiscal. Pero vamos a ver, eso de cobrar os ricos non vale, o cambio non, porque o Estado recauda onde recauda, e recauda nas clases medias, é onde recauda, o Estado de Benestar recauda nas clases medias, aí está o 90% da recaudación. Subir o impuesto ao botín non arregla o país. O problema, se nós queremos cambiar de política fiscal e seguimos a renta do patrimonio, hai ben pouco pagaba unha inmensa maior parte dos ciudadanos. A renta de transmisións pasaba unha inmensa maior parte dos ciudadanos. Digámoslle que volva. Eu estou de acordo que volva. E eu teño escrito que hai que facer as políticas a través dos mecanismos fiscales. E que é un absurdo estarlle dicindo a xente que non lle vai costar nada a crisis, que poden pasar coas mesmas presións, con independencia de como lle vai as empresas, como lle vai ao goberno e como vai ao sistema. Pero hai que yo decir, a ver se a xente está de acordo nisso. E unha última cuestión brevísima, porque non quero coller tempo, aínda que esta requeriría moito máis tempo. Vamos a ver, non se pode falar neste momento de Europa como se Europa fora allea a nós. Europa non é o país de enfrente. Nós temos a mesma moeda que Europa, nós temos o mesmo Banco Central que Europa, nós temos as mesmas bases aduaneras e os mesmos procesos de colaboración e todo que Europa, e nós temos elementos de intercambio de recursos de capital e recursos de traballo ao largo de toda Europa. Europa, claro que ten que ter políticas comuns, e iso non é unha imposición, iso é gobernar. A política de Europa non é política internacional, é política interior. Se non aprendemos eso, non temos nada que aprender. Non é un problema de política común, é un problema de que a política común que están facendo nin siquiera marcan os parlamentarios europeos. Non a marcan os parlamentarios europeos, porque están marcando... Porque por ahora Europa non ten ese nivel de desenvolvemento. Pues entonces estamos de acordo. Claro. Entonces, quen está marcando esas políticas? Os xefes de Estado do conxunto dos países. E a maiores... E a maiores, o Fondo Monetario Internacional que pintan todo isto. Quen é? Aí está, quen é o Fondo Monetario? Pois, entre outras cousas, unha parte importantísima de Europa. Eligino eu democráticamente o Fondo Monetario Internacional. Non sei, pero aí ben pouco tiñamos un presidente do Fondo Monetario Internacional que era daqui. A mí non me preguntou nadie nin fun votar a unha horna. Pero é verdad que o Fondo como ciudadano falo. É verdad que o Fondo Monetario Internacional ten unha parte de unha presencia importante de Europa, entre os bancos alemáns. Non sei se da ciudadanía alemana e tal, pero os bancos alemáns seguro. Pero que queremos decir ahora mismo? Que Alemania non ten ningunha influencia no despegue económico de Galicia ou de Europa ou de España, queremos decir eso. Sí, pero queremos decir que porque que se queixen os bolivianos do Banco Monetario Internacional ten un sentido. Ese debate creo que nos queixemos nós. Pero non nos queixamos de eso, que nos queixamos é de como se aplican determinadas políticas en un país ou en outro. Xa nos gustaría nós ter converxedo ca media europea en políticas sociais,
en moitos elementos que sempre se pon a Europa nos exemplos negativos. É verdad que nos afectan a nós os positivos e nos gustaría nos ter unha clase empresarial media como en Europa, comprometida con este país, con responsabilidade. Nos gustaría que o movimento sindical en España tuvera o mismo nivel de consideración, de participación e de compromiso cas empresas. É moi raro o caso en España que as organizacións sindicais, a través dos seus representantes na empresa, dos comités de empresa, teñen presencia nos consellos de administración. O activo máis importante que ten unha empresa son os seus traballadores. Eso se valora en outros países de Europa. Se ten en conta, se considera que participa na decisión da empresa. E antes de botar a nadie a calle é a última medida. E en Alemania teñen un sistema que lles permite en situacións de crisis non botar a xente, pois o que dicía antes o compañeiro, xogar ca xornada, xogar con non sei que. Xa nos gustaría nos poder participar e ter unha clase empresarial en este país e ter un nivel de... Se estuéramos no Parlamento é un abuso que vou facer, porque é un abuso que vou facer, pero a min tamén me gustaría ter uns sindicatos como os alemanes, claro. Pero para ter uns sindicatos como alemanes ten que haber algo fundamental. A democracia en este país non entrou ainda nas empresas. E o denostamento dos sindicatos, algúns, claro, o ataque permanente ao movimento sindical se nos pide que seamos modernos, que non sei que significa eso de modernidade. E logo se nos dice que non temos propostas novas, que temos propostas distintas. Temos propostas novas e distintas, pero o que oigo é o de sempre, o vello, o rancio, o casposo. Que vota de menos o señor Barreiro nos sindicatos de aquí que sí que ven os sindicatos alemanes? Claro, pois un análisis da crisis e das medidas de urxencia. É dicir, non estamos ahora mesmo falando do modelo ideal de política, que ás veces se fai na política, claro, a onde queremos ir. Non, estamos vendo, e que non diría un clásico no vello sentido, aquí é ahora. Que se pode facer hoxe despois dos errores que cometemos? E a xente hai que decir o que se pode facer. Eu estou disposto, señor Barreiro, a debatir con usted, con propostas, con alternativas, e facer un análisis, porque eu creo que para intentar buscar solucións deberíamos buscar unha fórmula de consenso básico, e é nun análisis da realidade na que nos movemos o máis consensuado, o máis amplio posible, para partir de tal. Bueno, eu quero debatir con usted cando queira, e con quen queira, ese análisis da realidade na nosa perspectiva, e dende esa perspectiva as propostas que poñemos encima da mesa. En un debate deste tipo, con este tempo, non dá, pero os sindicatos sí temos alternativas e temos un análisis da situación económica deste país e non somos autistas e reconocemos que estamos nunha situación de crisis que nos afecta o que pasa no mundo, porque nos afecta aquí e nos afecta e condiciona a nosa vida económica, a nosa vida social, pero como non vamos a entender? E tamén entendemos que temos un país que se acentuou a crisis tamén por un modelo propio de desenvolvemento económico e por un modelo social que temos en este país. Bueno, pues vamos a analizar eso e seguramente estaríamos de acordo en moitas cuestións de análisis. Non sei se logo nas propostas se serían modernas ou non, porque aquí propostas modernas non as hai, son as de sempre. Eu non oigo ninguna proposta novedosa por parte de nadie en relación ao que non se aplicara sempre en todas as crisis que se desenvolveron neste país. Pero telegráficamente, se me permites, dúas cuestións, porque eu creo que é importante decirlo. Usted ten unha visión da realidade que viu onte. Non pretende extrapolar eso que pasou en Galicia na folga xeral, porque a realidade é que eu estuve en Vigo, estuve na manifestación, pasei pola cidade de Vigo e vin como respondía ali. Pero os compañeros me contan o que pasou en Coruña. Eu teño unha visión un pouco máis global, seguramente tamén un certo subxectiva, para que me vou engañar, non? Pero pretende ser máis global e un pouco máis amplia en ese sentido. Que curioso que o dereito ao traballo sempre se reclama cando se fai o exercicio da folga, non? O dereito ao traballo ven todos os días, pero mire, é imposible que os piquetes teñan paralizado este país no término. É absolutamente imposible, porque significaría ter a miles e miles de personas na calle para parar a Citroën, para parar as grandes empresas, pero tamén para parar as pequenas e medianas empresas. Se non hai unha voluntad previa, hai unha disposición previa a facelo, non para este país. E por último, e perdona, é posible que a acción dos piquetes imposibilitara que algúns traballadores que querían traballar o poden facer. Pero lle garantizo que hai moitos miles de traballadores que quixeron exercer o dereito de folga e non o poideron facer, porque non lle deixaron facelo. E os piquetes funcionan de moitas maneiras e funcionan tamén como contrapiquetes. E hai moitas empresas que amenazaron os seus traballadores e que lles impediron o dereito de folga. Nós tuvemos moitas chamadas no sindicato
dicindo que non lle deixaban ejercer o de folga e se podíamos mandar un piquete ali para poder ter unha posición polo menos de forza de alto empresario e poder exercer ese dereito. Eu creo que ese non é o debate. Eu creo que onte, dunha maneira moi pacífica, moi tranquila, moi responsable, quen quixo manifestarse e quen quixo exercer o dereito de folga o exerceu. E seguramente hubo xente que non o exerceu porque non lle deixaron e outros querían traballar e tampouco lle deixaron. Bueno, José Manuel Sánchez se mostraba antes bastante optimista ante la posibilidad de que el gobierno rectifique alguna de sus políticas como consecuencia de esta huelga. Hoy Elena Salgado tuvo un protagonismo especial, presentaba los presupuestos en el Congreso, hizo alguna mención a estas intenciones del gobierno al respecto de lo que tienen que hacer con sus políticas. Más allá de una obligación formal, más allá de una obligación internacional, más allá de la conveniencia frente a nuestro endeudamiento, los resultados que hemos obtenido en estos meses nos indican que estamos en el camino correcto. Así es que en ese camino vamos a seguir. Bueno, de aquí se deduce que el Gobierno está encantado con lo que lleva haciendo hasta ahora y lo que va a seguir haciendo. Deduzco yo de esta intervención, por lo menos. Se as cousas van tan ben, pois é un elemento máis que nos pode permitir que a ratificación destas políticas son posibles. É imposible que a reforma do mercado laboral, por razóns que dixéramos aquí, teña actuado nesa suposta, ojalá e deseable, bonanza e mellora da situación económica do noso país. É absolutamente imposible. Pero se consigue, se a situación económica vai ben e se parece que os brotes verdes son verdes, xa empezan a medrar, bueno, pues eu creo que estamos no momento de considerar e de rectificar algunhas políticas que son francamente negativas. Bueno, ha habido consecuencias políticas hoy también del paro de ayer. Mariano Rajoy ha hablado y ha recuperado un discurso que hemos escuchado ya en las últimas semanas al respecto de la necesidad o de la oportunidad de que se adelanten las elecciones generales. Vamos a escucharlo. Ya saben ustedes que yo creo que España necesita un cambio político, que hay mucha gente que piensa lo mismo, que a esta legislatura que estamos viviendo le sobra un año. José Luis Barreiro, Valentín Formos a continuación. ¿Le sobra un año a esta legislatura? ¿Vemos esa posibilidad de que se adelanten las elecciones? Vamos a ver, eu creo que aí hai que distinguir, este é un debate objetivo, hai que distinguir entre desexos e necesidades, ou hai que distinguir entre a posibilidade de que o goberno este gobernando mal e a posibilidade de que o goberno este en crisis. O goberno de Zapatero non perdeu ningunha votación en 7 anos que leva gobernando, ou en 6. Cada vez que ten situacións enormemente complicadas, como é, por exemplo, unha reforma laboral, que é unha situación enormemente complicada, donde a tendencia dos partidos é a lavarse as mans, é dicir, alá estar no goberno e alá todo resolvas, sempre llo resolveron. E iso non é nada extraño á política. A política, cando funciona en minoría, busca acordos con outros partidos, buscos en términos generales de unha maneira flexible, salvo que teña un acordo parlamentario, e resolve. Por tanto, Zapatero non tuvo ningunha dificultad nin para facer políticas expansivas ao principio da crisis, que eu creo que foron equivocadas, nin para facer políticas restrictivas ao final da crisis, que eu creo que son acertadas. E, por tanto, a Mariano Rajoy, naturalmente, él pensa que España necesita un cambio de goberno desde hai 7 anos, pero tendo todo o dereito a pensarlo, e ese é o seu oficio. Pero o que non pode decir é que hai inestabilidade parlamentaria neste país. É unha estabilidade parlamentaria absoluta. Se non decimos isto non entendemos nada. O debate sobre se hai que adelantar eleccións ou non, se lle convén a Zapatero, que é o que se adelanta. E a Zapatero de momento non lle convén porque as perspectivas que ten hoxe son, a xuicio del, peores que as que vai ter dentro de 2 anos. E, por tanto, hai que xogar con eses datos que son, en términos reales, son datos objetivos. Bueno, encaramos de la recta final del programa, pero antes me gustaría compartir con todos vosotros la opinión de la calle. Hemos salido a la calle para que la gente que nos encontramos valorara la huelga de ayer y tienen una opinión muy clara al respecto de lo que sucedió. Vamos a verlo. No creo mucho en una huelga general para cambiar las cosas. Creo que las cosas se tienen que cambiar de otra manera. En general, yo hice una vida normal. La huelga no se gana nada porque todo el mundo pierde y tienen que cerrar los comercios y todo. Lo que no puede ser es que una persona se anticipe 24 horas y la noche anterior le echen silicona en la cerradura para que ese hombre que está trabajando toda la vida en una tienda humilde tenga que gastar 100 euros en una cerradura, sin siquiera saber si ese hombre iba a abrir por la mañana. A mí me parece vergonzoso. Bueno, yo creo que fue un fracaso, yo fue un poco tarde ya.
Yo creo que no. Creo que al final no va a llegar a nada. Hombre, yo creo que va a mejorar la situación. Igual. No le van a hacer cambiar de rumbo. Yo creo que no va a rectificar, que va a seguir por el mismo camino. Hombre, yo espero que rectifique, debe rectificar, ¿no? Va a seguir igual. No creo que rectifique nada. Creo que no, yo soy griego y lo estamos pasando igual y llevamos un año. Están pruebas que hace la Comunidad Europea para todos los países. A ver quién aguanta más y quién aguanta menos. Ahí no sé lo que hará el gobierno, pero es que no le veo pintas. Bueno, a los representantes sindicales les advierto que no fue una selección previa de la gente que nos encontramos por la calle, que espontáneamente contestó estas cosas. Estamos ya casi fuera de tiempo. Me gustaría simplemente un pequeño comentario al respecto de lo que opina la gente. Bueno, creo que é respetable, evidentemente non é unha non tiene valor demoscópico, sempre lo advertimos, científica, pero bueno, a mellor un reflexo do que pensa a xente na rúa e que para ten moito valor. Eu creo que había un pouco de todo, non? O dato da folga creo que é incuestionable e a opinión sobre o resultado e o veremos nos próximos días, non? Eu creo que sí é posible e que este goberno vai a rectificar e vai a cambiar. Bueno, es una ronda final de titulares, digamos, pero a estas horas, como todas las noches, tenemos que asomarnos a esa primera de la Voz de Galicia de mañana, que adelantamos todas las noches aquí en Vía V para todos nuestros espectadores. Una primera página con un titular a 4 columnas que dice lo siguiente: el Estado invertirá 470 millones menos en Galicia, pero es la segunda que más recibe por habitante. Estamos hablando de los presupuestos generales del año 2011. La foto de primera, desgraciadamente, con una mala noticia para el ciclismo gallego y para el ciclismo español: conmoción en el ciclismo español por las sospechas de dopaje de Ezequiel Mosquera y de Alberto Contador. Una tercera noticia que destacamos de esta primera página de la Voz de Galicia de mañana: el recorte de la inversión de la Xunta en obra pública pasará de 620 millones de euros. Como decía, 3 de los titulares que ocupan esta primera página del periódico que llegará mañana a todos los kioscos. Ronda final del programa de hoy. Xosé Luis, un titular para rematar. Nada, eu creo que quede clara unha cousa. Eu non estou debatindo adivinando se o goberno vai rectificar ou non. Eu o que quero dicir é que non debe rectificar hasta que cambien as circunstancias, porque senón parece que entre rectificar e non rectificar non estamos tomando posicións. Eu creo que non debe rectificar hasta que haxa cambios sociales e a partir de entonces, obviamente, en novas circunstancias, novas decisións. Un titular, Xosé Manuel, que nos estamos marchando. Justamente que nestas circunstancias ten que mudar, porque estas políticas non sirven para salir desta crisis e a máis castigan os de sempre, os máis desfavorecidos. Muchísimas gracias. Me vais a disculpar los dos miembros de la mesa que no tenemos ya tiempo para más. Gracias por ayudarnos a analizar las consecuencias de esta huelga general que se vivía ayer en España. Nosotros volvemos el lunes con un nuevo horario a partir de las 10 menos 20 de la noche, un nuevo horario que estrenaremos con Francisco Vázquez, con el embajador de España en el Vaticano y exalcalde de A Coruña. Con él mantendremos una entrevista en profundidad, como les decía, el lunes a las 10 menos 20 de la noche. Ahora les dejo con lo que ha sido noticia este jueves 30 de septiembre. Hasta el lunes. Mientras tanto, ya saben, sean felices. Muchas gracias, señores, señoras.
y el mire